Hola amigos y amigas, está conmigo Loli. Hola Loli. Loli, dice che hola. Loli, no me dis hola. No me estarás un poco xorda, Loli. Voy a berrar. Igual está un poco xorda. Seguro que fue a piscina, meteuse ya auga nas orellas e non oe nada. Loli, son eu, linda. Nada, non oe nada, nada. Pois non sei que facer. Xa sei, vou bater na mesa, seguro que así, esperta. Ai, que susto! Asusteite, Loli. Asustáchesme. Oín uns golpes e pensei que era un terremoto. Fun eu, Loli. Batín na mesa para que moiras, porque levaba moito tempo a dicirche hola e non me contestabas, como se estivese xorda. Oh, dixechesme hola, Olinda. Mil veces polo menos. É que estaba a imaginar cousas. Eu imagino moitas cousas. Imagino que estou nun parque acuático botándome por un tobogán. Imagino que estou a viaxar nun yate polo Caribe. Imagino que son unha cantante. Imagino que estou aquí nun programa de televisión cunha presentadora batendo na mesa. Ai, e cando imagino non oio nada. Ai. Os bolechas. ¡Qué imaginación! Ay. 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 Ai, chispa, que susto me deche. Sabes que estaba a facer? Estaba a imaginar cousas. Ai, estaba a imaginar que tomaba un xeado nunha praia de Cancún. Un xeado riquísimo de chocolate e tutti frutti. Escoita, chispa, ti sabes lo que imaginar cousas? Pois imaginar cousas é pensar nunha cousa como se existise de verdade. É como soñar esperto. Ai, eu estaba a imaginar que tomaba un xeado de chocolate e tutti frutti nunha praia de Cancún. Pero non estaba ali, non estaba ali. Estaba aquí no balcón. Pero parecíame como se estivese alá. Xa sabes o que é imaginar cousas, chispa? Chispa. Ai, veña, a ver se sabes. Imagina que estás comendo unha salchicha grandísima, gordísima e que está riquísima. Imagínache la salchicha, Chispa. Chispa, pregunteiche se imagínache la salchicha grandísima, gordísima, riquísima. Ei, Loli, que faz con Chispa? Ma, nada. Estoulle a dicir que imagino unha salchicha grandísima, gordísima e riquísima, pero non sabe imaginar cousas. É un papón. Imaginar cousas? Sí, imaginar cousas. Imaginar cousas e pensar nunha cousa como se existise de verdade. É como soñar experto. Ai, eu estaba a imaginar que tomaba un xeado de chocolate tutti frutti nunha praia de Cancún. Pero non estaba nunha praia de Cancún, Estaba aquí no balcón. Xa. E dixen yo a Chispa que imaginase unha salchicha grandísima, gordísima, riquísima, pero non sabe imaginar cousas. É un papón. Xa sabes o que imaginar, Carlos? Sei, sei. Vou imaginar un bocadillo de salchichón de 2 metros de longo. Ai, o bocadillo de salchichón máis longo do mundo. Oi, Loli. Pero non sei que hai que facer para imaginar cousas. Ai, pois é moi fácil, Carlos. Só tens que pensar nunha cousa. ¿Qué? Pensas nunha cousa e xa estás a imaginar. É como se a vises de verdade. Só hai que pensar nunha cousa? Sí. Pois... Ah, entón xa sei. Vou pensar nun bocadillo de salchichón de 2 metros.
¿Sabe lo bocadillo de salchichón de 2 metros, Carlos? ¡Carlos! ¡Carlos, desperta! ¿Sabe lo bocadillo de salchichón de 2 metros? Eu non vexo bocadillo ningún. Oi, seguro que non ves un bocadillo. Oi, Loli, eu non vexo bocadillos por ningunha parte. Oi, o balcón, ti ves algún? Velo, velo! Ai, Carlos, o que se imagina non existe de verdade. É como cando soñas. As cousas que ves cando soñas non existen de verdade. Pois as cousas que imaginamos tampouco existen de verdade. Pois entón vou á cociña a facer un bocadillo de salchichón de verdade. ¡Carlos! ¡Es un papón igual que Chispa! ¡Hey! ¡Hola, Loli! ¿Qué estabas a hacer con Carlos? Pues, estábamos a imaginar cosas. ¿Imaginar cosas? Sí, imaginar cosas. Imaginar cosas es pensar en una cosa como si existiese de verdad. Es como soñar experto. Eu estaba a imaginar que tomaba un xeado de chocolate tutti frutti nunha praia de Cancún. Pero non estaba nunha praia de Cancún, estaba aquí no balcón. E dixenlle a Chispa que imaginase unha salchicha grandísima, gordísima, riquísima, pero el non sabe imaginar cousas. É un papón. E Carlos é outro papón. Tampouco sabe imaginar un bocadillo de salchichón. Ai... ¿Se sabe lo que imaginar cosas, Sonia? Sí, eu vou imaginar un castelo encantado. Eu vou imaginar que son a princesa do castelo. E que o meu mozo é un príncipe e que unha bruxa converteu-no en sapo. É genial, Sonia. Eu tamén vou imaginar un castelo encantado. É unha princesa. É o príncipe que unha bruxa converteu en sapo. Belo castelo, Loli. Bello. É lindísimo. Belos jardins que ten arredor e as fontes luminosas. Sí. E bello os pavos reais que andan polos jardins. E belo estanque. E os peixes que hai no estanque. Ai, bello. Son lindísimos. E ves o príncipe convertido en sapo. Ai, bello. Está bebendo na fonte. Ei, que parvadas estades a dicir? É un sapo guapísimo. E canta no chapéu que leva. Viste a pluma do chapéu? Ai, sí, Blin. É unha pluma de papagallo do Brasil. Ei, deixade de dicir parvadas. Cala, Braulio. Estamos a imaginar cousas. Sí, estamos a imaginar un castelo encantado. É unha princesa. É un príncipe enfeitizado. Pois eu tamén quero imaginar cousas. Ti sabes imaginar cousas, Braulio? Claro. Queredes imaginar cousas comigo? Vale. Pois empezo. Vedes unha serpe amarela? Sí, unha serpe amarela. E vedes a serpe amarela como sobe por nós? Sí, a serpe amarela está a subir por nós. E vedes como a serpe amarela se nos enrosca? Ay, sí, a serpe amarela está a enroscarse en nos. E vedes como a serpe amarela abre a boca. Ay, sí. A serpe amarela está abriendo la boca. E vedes como a serpe amarela nos papa. ¡Mamá! Son los amigos, démonos que presentar. Es Loli,
también da.